A presión sobre a industria téxtil era cada vez maior. As blogueiras reclamaban máis moda a mellor prezo. Tedes que facer unha copia do modeliño que levou Emma Pedreira aos Óscars. As influencers exixían máis variedade e inmediatez. Tedes que facer máis modeliños. Estamos a mércores e non teño nada novo que poñer o resto da semana. As activistas demandaban mellores condicións para a man de obra. Salarios dignos na nosa moda. Salarios dignos na nosa moda. Salarios dignos na nosa moda. Neste contexto, produciuse a tráxica morte da administradora única e directora executiva da multinacional téxtil Flinfitex e de Michiña, a gata que sempre acariñaba cando urdía un plan malvado. Un suceso terrible, fatal, un misterio misterioso.